Para que esta sociedade non teña que soportar por máis tempo a presencia do complexo celulosa Celnosa. A celulosa para nós foi un estrago grandísimo. Ence leva 40 anos ou 50 anos ubicada nesta ría, non? Esta empresa está morta. Queren revitalizala, pero está morta. Porque a ría é nosa, e non da celulosa. ¿Quién ganará el pulso en la ría de Pontevedra? Bueno, realmente os antecedentes de Ence en Pontevedra remontanse mesmo aos anos 30 do pasado século, non? Pero fundamentalmente nos anos 40-50 empezase a falar da instalación dunha celulosa en Pontevedra, non? Falase en principio da instalación de 5 posibles celulosas en Galicia. Falábase en concreto de 2 na ría de Vigo. Eu penso que máis ben era que 2 localizacións, e tiñan que elegir, unha no río Verdugo e outra no Itabén, outra no río Lérez, outra posibilidade no río Lérez, outra no río Umia, alrededor de Caldas, outra no río Ulla, alrededor de Padrón Pontecesures, e outra en Vigo, non? Despois, bueno, pouco a pouco vanse reducindo esas localizacións e se pensa en Vigo, Pontecesures, Pontevedra. En Vigo a oposición social, bueno, máis que social, que daquela non se pode falar de oposición social, a oposición dos organismos oficiais impediu que se pudera poñer allí, e quedaba Pontecesures e Pontevedra. Realmente a xente que estaba, digamos, propiciando este proxecto de celulosa optou claramente por Pontevedra e decía, para tratar de convencer aos de Pontecesures que non se fixese ali, que iba a ser un desastre ecolóxico terrible, iba a desaparecer toda o marisqueo, a pesca de baixura da ría da Arousa, e que en cambio en Pontevedra non iba a ter eses problemas porque era unha ría pobre e unha ría na que non se daban as condicións que se daban na ría da Arousa, non? É dicir, que utilizaban criterios contrarios para defender aquilo que realmente querían, non? E creo que neste proceso de decisión por Pontevedra xogou moito un feito que eu creo que é fundamental na historia da loita contra celulosas, tamén da historia da chegada da celulosa, pero da loita contra celulosas. Polos anos 40 pensouse nun proxecto de unir Pontevedra e Marín, o Porto de Marín, cunha daquela chamaban autopista Pontevedra-Marín, non? Agora se chama tamén pomposamente autovía, realmente unha carretera en línea recta que unía eses 2 puntos, non? Obras do Porto de Pontevedra e o Porto de Marín. O feito de que se iniciara este proxecto, que tardou moito en iniciarse porque se pensou nos anos 40 e hasta o ano 56 non empeza a construirse realmente, pon en guarda as mariscadoras, e digo mariscadoras en femenino. As pon en guarda porque ven que intentar facer unha carretera que atravese o seu banco marisqueiro vai a supoñer un problema importante para o seu traballo e para o pan dos seus fillos, non? Entón empezan a opoñerse a esa construcción. Básicamente, o que empezan é, bueno, a falar por as vías oficiais que había daquela, o sindicato de pesca, as cofradías, e intentan ver a posibilidade de frenar ese proxecto, non? Evidentemente, daquela era moi complicado frenar ese proxecto. A realidade é que faise esta estrada, faise e queda a ría dividida en 2 partes. Unha parte, a ría propiamente dita, e outra parte o que as mariscadoras e os pescadores chamabanlle o mar chiquito,
porque seguía vendo mar. A autovía esa fíxose deixando paso para a subida e baixada da marea. Entón, de feito, seguían mariscando, pescando naquela zona. Entón, como decían algunhas delas, non? Bueno, ainda podíamos seguir utilizando o noso mar, ainda que, eso, era o mar chiquito. Ao cabo do tempo, nos anos xa pasado 56, como decía antes, os promotores da celulosa veron que recheando esa parte que quedaba, ese mar chiquito, era un sitio idóneo para instalar a celulosa. Entón, foi iso que fixeron. Eu teño dúbidas de se non se fixo a autovía xa de forma expresa para instalar a celulosa. En calquera caso, a realidade é que se instalou a celulosa facendo un recheo, e cando iniciaron os recheos, que veu unha draga, se chamaba a draga Amparo, as mulleres sí que xa se deron conta que se lle acababa o seu futuro, non? Xa non só o pan dos seus fillos, era o futuro e a playa como forma de vida. Entón, opuxéronse, evidentemente. Opuxéronse por todos os medios que puderon facelo, non? Dunha banda, pola vía oficial, que xa comentei un pouco antes, de outra banda, tentaron de chegar ás autoridades en Madrid e mesmo foron a Madrid con unha representación de monxas e de placeres e cregos, frailes de Lérez, non? Do mosteiro de Lérez. E cando volveron, viñan convencidos de que non tiña ningún problema facer a celulosa, e realmente as mariscadoras quedaron pois absolutamente defraudadas, non? Daquel viaxe que fixeran alá, non? Continuaron a súa loita, houve manifestacións, chegaron en manifestación hasta o centro de Pontevedra e foron reprimidas pola Guardia Civil e polo Exército. Intentaron varias veces e manifestáronse sistemáticamente, eu creo que máis ben concentracións sistemáticas na praia, non? Esta loita iba sempre tratando de boicotear os traballos que facía a draga polo día, tratar de boicotealos pola tarde ou pola noite. Soltaban ya as amarras, toda unha serie de cousas. Di moi ben Rico Boquete, tratábase de motines permanentes, non? E Rico Boquete, que por certo quero facer unha mención especial porque creo que é a persona que máis sabe deste tema e do que todos bebemos. Fixo varios libros, e un en concreto sobre os antecedentes de Ence, que creo que é de ben nacido recoñecer este señor, non? O traballo deste señor. Pois decía que finalmente as mulleres opuxéronse ao dragado da ría, veían a mortandade de peixes e moluscos sistemáticos e veían que se quedaban sin a playa onde traballaban, non? E hai un fito que é importantísimo, non? Que o 10 de febreiro de 1959 as mulleres deciden resistir na playa frente a opresión que lles viña enriba, tanto pola empresa como polas forzas do orden, que hasta ese momento era sempre na praia a Guardia Civil. Chegara oportunamente e claramente para sofocar estos motines permanentes o cañoneiro Hernán Cortés, con 60 ou 70, según as fontes, marinos de reemplazo, e cargaron con a bayoneta calada, con os Mausers, cargaron contra as mulleres que se resistían aos traballos da draga na praia, non? Houbo moita xente ferida, había como unas 500 persoas, 500 mulleres, basicamente. Hubo feridas, hubo detencións, hubo multas, e en concreto se detuveron a 14 persoas que algunhas estuveron na cadea, 14 días creo que tamén, e outras estuveron no hospital, porque estaban feridas aparte de detidas, non? Realmente isto foi o fito máis importante desta loita, foi, como dixen, no ano 59, pero foi tamén, digamos, o fin, o debalo da loita das mulleres de Lourizán, das mariscadoras de Lourizán e tamén de Campelo. Ence consigue instalarse en Lourizán, empeza a traballar
de forma provisional en 1962 e de forma definitiva xa en 1963. Resulta curioso que na inauguración chega Franco a inaugurala vestido de capitán de yate, non? Que é unha contradición, porque para vir a inaugurar algo que vai en contra dos recursos naturais da pesca e do marisqueo, vir con traxe de capitán de yate é un pouco sintomático. Pero o curioso tamén é que desde o primeiro momento que chega a Ence empezan a haber incumplimentos, non? E o primeiro incumplimento, falaremos despois de outros, é que Ence non ten licencia de apertura hasta o ano 1965, é dicir, 2 anos despois de estar traballando en Lourizán, non? E a loita contra Ence non cesou realmente, non? Cesou aquela loita das mariscadoras que viron inútil o seu traballo. Eu creo que en absoluto foi inútil, foi fundamental, pero posteriormente seguiu habendo loita de unha maneira ou de outra, non? O feito de que houbera, en canto empezou a traballar, cheiros nauseabundos, mortandade sistemática de peixes e de moluscos, molestias á población en xeral, fixo que nunca houbera, digamos, paz nesta zona, non? É certo que Pontevedra daquela pedía a celulosa e que era a xente de Placeres e as mariscadoras en xeral as que se opuñan, pero eso pouco a pouco foi variando, non? A posición foi variando. Posteriormente, hubo brotes de loita contra Ence, sempre por cousas puntuais, non? En canto había un escape, pois había unha resposta social, normalmente organizadas desde plataformas que asumían distintos partidos, distintos sindicatos, algunha asociación cultural incluso, o pouco que había de ecoloxista en aquel momento, hasta o momento en que chega o 1975-76, nace a Adega, e ao tempo tamén nace a Asociación de Biólogos de Galicia, non? Ambas as dúas organizacións, evidentemente moito máis de cheo Adega que Albe Galicia, continúan con a loita contra celulosas, non? Organízanse charlas, conferencias, manifestacións, etcétera, etcétera, e esa dinámica non cesa ao longo de todos estes anos hasta o momento en que xa alá por 1977 nace a Asociación pola Defensa da Ría. A APDR, a Asociación pola Defensa da Ría, nace como unha comisión ciudadana, basicamente íbase a dedicar a loitar contra o Plan Xeral de Ordenamento Urbán que xurdía en aqueles momentos. Estaba o Concello intentando facer un plan de ordenamento, non? E había varias cousas que eran fundamentais nese plan, non? E que eran para os que en principio nacía esa comisión. O recheo sobre o Lérez e a construción da chamada autovía de Beiramar, daquela se chamaba toda autovía. Logo, un hiper que se iba a instalar na Caeira e, digamos, de unha forma máis subsidiaria, a consolidación das empresas celulosas e Elnosa, Ence e Elnosa, porque eso se entendía daquela que era o momento para declarar aquela zona non industrial e, polo tanto, facer un traslado ordenado, non? A realidade é que as primeiras loitas da asociación, que nace como unha asociación asamblearia, na que a xente se inscribe, se fai socio individualmente, non? Con independencia das súas posicións políticas, sindicais, as súas creencias e o seu color e raza. A xente decide facer a asociación e poñerlle como nome Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra. As primeiras loitas que levamos adiante son contra os recheos que se iban a facer no Lérez. De feito, nos encadenamos na Ponte do Burgo, foi a primeira multa que tivemos. Só posteriormente
pasou a ser o problema de Ence e el Nosa o problema capital da nosa loita. Son moitos os temas que tratamos, non? Moitos e moi diversos, pero evidentemente Ence e el Nosa, por pura lógica, porque tamén é o problema medioambiental máis importante que ten a ría de Pontevedra, ocupan pois, un 70%, digamos, da actividade da Asociación pola Defensa da Ría. Había una playa aquí junto al convento de las monjas y una agua cristalina maravillosamente. La empresa nacional de celulosas en Pontevedra. La ría está contaminada. Durante años los vecinos denunciaron en la calle los vertidos ilegales y la contaminación. Desde un primeiro momento, a historia de Ence é a historia de a connivencia con a administración dunha banda, os incumplimentos da legislación e as mentiras ou falsas verdades de Ence, non? Eso é fundamental. E logo tamén a loita que non cesou, como xa dixemos, contra Ence e el Nosa, non? Nun primeiro momento a connivencia que había entre Ence e a administración viña dada pois porque Ence pertenecía ao INI, era do propio Estado, e, polo tanto, a connivencia era evidente. Pero, posteriormente, cando nace a Xunta de Galicia, ou o goberno central democrático, pois esa connivencia sigue se dando, non? É unha connivencia que, digamos que, ben dada dunha banda pola existencia de portas giratorias, clarísimamente, podemos falar de xente tan importante no Partido Popular como a exministra Isabel Tocino, que está sentada no Consello de Administración de Ence, o exconselleiro do Partido Popular de Medio Ambiente da Xunta de Galicia con Fraga, Carlos del Álamo, que tamén está sentado no Consello de Administración, e algún irmán dun ministro, de Abril Martorell, e outra xente de moita importancia dentro do Partido Popular, non? Pero aparte destas portas giratorias, que xa é suficiente razón como para que exista esa connivencia, pois hai outras relacións que nós chamamos político-familiares, que son tamén de moito interés, non? Hasta aí ben pouco, a subdirectora xeral de Coordinación Ambiental da Xunta de Galicia era a muller do actual director de Ence Pontevedra, non? Antonio Casal. Ela, que se chama María José Echevarría Moreno, é, ademais, irmá dunha das máximas responsables da electroquímica El Nosa, non? Bueno, non me sale ahora o nome, pero tamén Echevarría Moreno, non? Ben, o curioso é que a subdirectora xeral, casada, como digo, co director de Ence Pontevedra, ten entre as súas funcións a de, digamos, abrir e tramitar expedientes sancionadores ás empresas que incumplen a legislación ambiental. Evidentemente non abriu nunca ningún expediente nin contra Ence nin contra el Nosa, non? Razóns obvias, cando realmente os incumplimentos de unha e de outra son constantes ao longo da vida, non? Estes comportamentos de connivencia son realmente comportamentos corruptos, non? Retorcen as leis ao seu capricho e realmente sempre con un único objetivo: conseguir que Ence e el Nosa manteñan os seus privilexios fronte aos dereitos sociais do conxunto da poboación, non? E iso o veñen facendo desde o inicio da chegada de celulosa a Pontevedra e por distintos métodos, non? Ben mudando leis, ben deixando incumplir as que xa existen ou mesmo eliminando algunhas leis. É moi curioso que tanto Ence como el Nosa, hasta 2007, que existiu o Reglamento de Actividades Molestas, Nocivas, Insalubres e Peligrosas, tiñan que telo cumplido, non? Porque proíbe que esas empresas estén a menos de 2.000 metros, en línea recta, evidentemente, dun núcleo de población, non? Tanto Ence como el Nosa están situados nese radio de acción, non? Pois nunca se aplicou o RAMIM. E o que se fixo foi que no 2007 derrógase o RAMIM
porque nos estábamos ponendo moi pesados con o incumplimento do RAMIM, e non se pon nada como cambio, porque as leis e decretos que se fan para sustituir ese RAMIM non falan para nada desto. Pero é tamén moi importante ver como, cando fai falta, se pode modificar a lei. Por exemplo, non se podía, o marisco na ría non podía ter máis de 0,5 partes por millón de mercurio, e se modificou a lei para que pudera ter hasta unha parte por millón de mercurio, porque senón a maioría dos moluscos que se recollían na ría estarían fora da legalidade. Se modifica a lei en vez de exixir a aplicación e o cumprimento, non? Pero hai unha lei que foi modificada e que foi realmente a que abriu o paso á prórroga de ENCE na ría de Pontevedra, que é a Lei de Costas. A Lei de Costas do ano 1978 era probablemente a única lei medioambiental medianamente seria. Outra cousa é que se aplicase ben ou mal. Pero no 2013 o Partido Popular decide modificar a Lei de Costas para que ENCE e outras empresas podan acceder a prórrogas en territorio de dominio público. E así o fan. Realmente eso é claramente unha cesión aos intereses de ENCE e Enosa. Uns intereses que son intereses propios tamén, por eso o fan. A realidade é que, basándose nesa posibilidade de que as empresas en terreos de dominio público podan optar a ter unha prórroga, Mariano Rajoy, con un goberno en funcións, decide concederlle unha prórroga a ENCE por 60 anos. E esta situación, digamos que fixo mudar, en certa medida, moitas das expectativas que a xente tiña de eliminar definitivamente a presencia de ENCE na ría de Pontevedra. Desde a Asociación pola Defensa da Ría nunca pensamos que o 2018 fose o fin da presencia de ENCE na ría. Sabíamos que había que loitalo, pero en todo caso nunca agardábamos tampouco que fose esta vía de modificar unha lei a que iba a intentar que ENCE perdurara no seu actual emprazamento. Atención, noticia importante de ultimísima hora que, insisto, está saltando ahora por teletipos, por agencias de noticias. El Gobierno de España otorga a ENCE la prórroga de la concesión de su fábrica de Pontevedra. Desde o primeiro momento en que vemos na Asociación pola Defensa da Ría que se concede esta prórroga, opoñémonos a esa decisión, non? E opoñémonos pola vía social. Conseguimos en 2 días unha movilización de máis de 40.000 persoas, xunto con outros colectivos, evidentemente, e co Concello de Pontevedra, pero actuamos pola vía judicial. Sabíamos que esa prórroga era ilegal, e non tanto porque se dera en tempo de desconto, como decía a xente, non? Porque éticamente é reprobable, pero non está prohibido por lei, non? Pero sí que sabíamos que era ilegal por outros motivos. A propia lei de costas, a nova, a que crea o Partido Popular en 2013, di que ningunha instalación poderá permanecer en terreos de dominio público máis alá de 75 anos. Non se está a referir a que a prórroga poda ser de 75 anos. Está a decir que unha instalación que chega a dominio público, o máximo que pode permanecer nel, con prórrogas ou sin prórrogas, son 75 anos. ENCE, no momento que lle conceden unha prórroga, tiña xa 60 anos de vida. Ao concederlle unha prórroga de 60, serían 120 os que estarían en terreos de dominio público. Pero hai outra cosa que é moito máis definitiva para nós. A propia lei tamén di que as prórrogas resérvanse para aquelas instalacións que, pola súa natureza, non podan estar fora de dominio público. Non é o caso de ENCE. ENCE, pola súa natureza, pode estar
onde queira, non ten por que estar en dominio público. Non é o caso, por exemplo, pois a mellor de unha hatchery de marisco ou unha depuradora de marisco que ten que estar ao lado do mar porque ten que coller agua do mar. Nese caso se pode contemplar unha prórroga. No caso de Ence non existe a posibilidade de ninguna prórroga. Por lo tanto, nós sabíamos que non se podía admitir esa prórroga. Recurrimos, como digo, á Audiencia Nacional e hai relativamente pouco tempo, no 2018, por fin, Costas do Estado decide que temos razón, que recurrimos, porque fomos nós, Greenpeace e o Concello de Pontevedra, temos razón neses dous criterios que utilizamos. E deciden non defenderse frente ao noso recurso. O que quere decir é que o Estado está recoñecendo que a prórroga foi ilegal. E logo ven a auga cargada de borralla e outra marea negra asolaga as nosas praias. Un especulador, vendido e traidor, quer vender esta terra sempre ao mellor postor. Realmente o impacto ecolóxico de Ence e a contaminación de Ence, tanto a ría de Pontevedra como a atmósfera e tamén ao solo, pois é algo que desde que chega a Pontevedra pois se deixa ver, non? O máis evidente pois eran os cheiros, é certo que teñen mudado, non? Pero, claro, calquera que teña pituitaria o notaba, entón eso era moi evidente, non? Pero sistemáticamente Ence estaba negando esa contaminación, non? Realmente había unha contaminación inicialmente que era asombrosa. Estaban vertendo directamente na ría de Pontevedra enormes cantidades de materia orgánica, nutrientes e produtos químicos. Hai que pensar que, cando falo de Ence, estou falando de Ence e el Nosa, porque el Nosa naceu para, digamos, poder darlle cloro a Ence para o blanqueo da pasta, non? As cantidades de materia orgánica que se vertían na ría eran tales, e os nutrientes, que o vertido era de color, o sea, toda a ría, como vertía directamente, toda a ría era de color marrón oscuro, negráceo, e espuma blanca impresionante. E en esas aguas mariscaban as mariscadoras, non? Pero claro, unha cousa é a cor e o cheiro, e outra cousa é o contido de produtos, non? Bueno, a materia orgánica mídese basicamente por tres parámetros: sólidos en suspensión, demanda bioquímica do oxígeno e demanda química do oxígeno. E logo, os nutrientes son fundamentalmente nitróxeno e fósforo. Tanto uns como outros son produtos químicos que entran en contradición coa explotación racional da ría. É dicir, non se pode estar cultivando moluscos ou pretender pescar nunha ría que ten unha concentración de materia orgánica e de nutrientes tan elevada que produce anoxia. Porque esa era unha realidade. Había zonas absolutamente anóxicas na ría de Pontevedra, non? E iso é algo que a administración, Ence o negou, pero a administración o permitiu sistemáticamente. E mesmo permitiu a existencia de outros produtos que son todavía máis tóxicos, non só para os peixes e moluscos, senón para a saúde humana. Estábanse producindo compostos organoclorados por a acción do cloro sobre a materia orgánica. E eso estaban saindo a ría de Pontevedra a caño aberto. E estaban saindo nunhas concentracións tamén elevadísimas. Entre estes compostos orgánicos, organoclorados, se atopan as dioxinas. As dioxinas son dos produtos máis tóxicos que hai no mundo, non? Dioxinas e PCBs. Pero se estábase tamén deitando sobre a ría mercurio. Como un dato, por dar algún dato, dicir que naquela época, e falo dos anos
70, 80, estaba el Nosa, porque era quen verte o mercurio, estaba vertendo do orden de 14, 15 gramos de mercurio por tonelada de cloro producida. Para que vos fagades unha idea, o que permite a legislación son 0,5 gramos de mercurio por tonelada de cloro producida. Pero que no ano 1994, cando xa se supón que está habendo xa controles exhaustivos da contaminación, o vertido del Nosa de mercurio era de 6,06 gramos por tonelada de cloro producido, é dicir, 12 veces máis, se non me equivoco, que o permitido pola legislación. Nos denunciamos esta situación, ENCE negou sistemáticamente que fora certo, dedicou montes e moreas de cartos a facer propaganda, que eso sí o saben facer, non? Facer propaganda para decir que para nada incumplían a legislación. Salían titulares permanentemente nos medios de comunicación tan curiosos como desde mañán ENCE ten solucionado o problema dos olores en Pontevedra. Pero es que ese titular é do ano 66. Pasaron moitos anos, ENCE sigue cheirando, non como daquela, pero hubo moitos anos onde seguir cheirando como daquela, non? Ou, por exemplo, en pleno ano 1994, cando salían á luz estes datos do informe Well, un informe que falaba da situación ambiental de ENCE, salían estes datos á luz pública, eles se permitían o uso de decir ENCE ha demostrado que es la fábrica menos contaminante de España. E seguiu sacando este tipo de titulares en todos os medios, non? A realidade foi que seguiu sacando ese tipo de titulares, ese tipo de noticias, e chega o ano 2002, despois de 11 anos de diligencias previas, desde que nos iniciáramos unha denuncia por delito ecolóxico contra a fábrica de ENCE e a fábrica del Nosa, e son condenados por delito ecolóxico. Todas aquelas mentiras que viñan dicindo quedaron, polo tanto, anuladas. Quedou demostrado fehacientemente e con unha condena judicial que ENCE estaba a cometer delito ecolóxico. Pero non só cometía delito ecolóxico, cometía danos de forma continuada ao longo de toda a vida contra as posesións das persoas e tamén danos na saúde das persoas. E iso é unha realidade que é incontestable. O que pasa é que as fábricas non se poden condenar por delito ecolóxico, non se pode pechar unha fábrica por delito ecolóxico. As condenas van contra as persoas que dirixen esas fábricas. Foron condenados a pena de cadea maior, pero 5 meses e medio, con o cual non foron a prisión. Foron condenados a pagar indemnizacións a distintas persoas e tamén ao Estado para recuperar a ría de Pontevedra, pero eso a ENCE, unha fábrica como ENCE, suponlle pouco, non? Estamos a falar de 300 e pico mil euros, que para eles non era nada, non? Naquel momento, nin menos agora, non? Bueno, a realidade é que desde ese momento xa non se podía decir que ENCE cumplir a legislación. Claro, a inmediata é incumplimos a legislación hasta ese ano, pero non despois. Bueno, a realidade é que os datos variaron relativamente pouco nos primeiros anos despois de a condena por delito ecolóxico, variaron relativamente pouco. É certo que xa ENCE non precisaba cloro porque modificara o seu método de blanqueo da pasta, e, polo tanto, xa non se estaban a producir organoclorados, el Nosa seguía vertendo mercurio, aínda que é certo que en menores concentracións, pero a contaminación seguía existindo. E igual que existía esta contaminación á ría, existía unha contaminación evidente á atmósfera. Derivados de sofre, moitos deles os causantes, os mercaptanos, por exemplo, causantes dos cheiros, pero tamén derivados nitrosenados,
que, entre outras cousas, tanto uns como outros, causan, ou polo menos poden causar, enfermedades de moitos tipos na población que habita nesa zona, non? Ao mesmo tempo, os derivados de nitróxeno, os derivados nitroxenados, poden reaccionar na atmósfera co oxígeno e poden dar lugar ao ozono, que tamén é un contaminante que dana a saúde das persoas. E tamén hai unha contaminación no solo, que fundamentalmente no caso de Ence e el Nosa ven dada por los enormes depósitos de mercurio que hai con seguridade na zona que ocupan tanto Celulosas como el Nosa e nas balsas de decantación polas que os vertidos de Ence e el Nosa pasaban antes de salir á ría. Levámoslo todos no sangue. O capitalismo forma parte do organismo e se expande. Xeración tras xeración, de pai a fillo. Pedro Bicho, darémonos conta antes de acabar no nicho. Dis que va a montar outra central nuclear. Outra connivencia que é evidente é a dos medios de comunicación. En xeral, están absolutamente vendidos a Ence, non? Nos teñen dito en moitas ocasións que sempre que Ence este pagando publicidade, a Asociación pola Defensa da Ría non vai ter cabida no xornal. E é certo, acaba sendo certo que canto máis cartos dan os medios, menos aparecemos en eses medios, non? De feito, nós, de forma así simpática, lle dixemos varias veces a algúns dos medios que nos tiñan que pasar unha subvención porque gracias a nós están recibindo cartos de Ence, non? É un chascarrillo, pero é unha realidade, non? E realmente o que estuveron facendo os medios de comunicación ao longo de toda a vida de Ence, unha vida que ten limitada, que quedarán 2-3 anos máis, non? É soportar todas aquelas mentiras que Ence vai transmitindo. E mesmo chegan a decir, cando nós presentamos datos oficiais, porque nós sempre presentamos datos oficiais que recibimos da Xunta de Galicia, cando decimos, os datos oficiais de Ence son estes, os que nos manda a Xunta de Galicia. A noticia sae, Ence di que non contamina, a Asociación pola Defensa da Ría, con os seus datos, di que contamina. Eso é unha maneira de desprestixiar ou intentalo, cando menos, a unha organización que, se nos diferenciamos en algo de outras, é polo noso rigor, polo noso estudio sistemático das situacións e polo uso exclusivamente de datos oficiais. Por lo tanto, nós non temos ningún dato. Non os poderíamos ter, non podemos facer tampouco análisis, non temos cartas para facer análisis. E usamos os datos oficiais. Enseñamos á prensa os datos que teñen o membrete de Ence e a Xunta de Galicia. Pero son os nosos datos, non son os datos oficiais. E iso é unha realidade, non? E hai outro tipo de impacto ambiental que produce Ence, non? É un impacto que, ademais, non se limita nin á zona de instalación, nin á comarca. É un impacto que se o provoca en toda Galicia. Ence, pola necesidade de madeira tan enorme que ten e por a necesidade de especies de crecimento rápido como é o eucalipto, ten inzado Galicia de eucaliptos, non? De feito, pódese dicir, sin ningún tipo de tapuxos, que a política forestal da Xunta de Galicia a dicta Ence e probablemente tamén Finsa, as fábricas de taboleiros, non? Ence utiliza de orden de 1.400.000 toneladas de eucalipto ao ano, non? Parece ser que é a mitade de eucalipto que se corta en Galicia, non? Pero a realidade é que Galicia está inzada de eucaliptos porque temos unha fábrica en Lorizán a que hai que darlle de comer. Porque moita xente fala é que se pecha a fábrica de Ence, que se vai a facer cos eucaliptos? Porque temos moitos eucaliptos. Non, é que temos moitos eucaliptos porque temos unha fábrica de Ence en Lorizán. Tradicionalmente en Galicia había monte raso.
basicamente Monterraso. Había despois zonas de carballeiras e de soutos, pero o que predominaba era Monterraso, non? Pero desde a chegada das celulosas, da celulosa da única, pero sobre todo tamén desde a expectativa creada para fornecer de pasta de papel e de papel xa nos anos 30, favoreceu unha repoblación con especies de crecemento rápido. Inicialmente con piñeiro, pero xa a partir dos anos 60 ou antes, xa con eucalipto, non? A realidade é que en Galicia tamén hubo sempre incendios, non? Pero os incendios viñan provocados fundamentalmente pola queima de rastrollos, que supuña un incendio casi sempre moi localizado, e mesmo pola queima intencionada para a recuperación de pastos, non? De matogueiras ou de zonas de Monterraso, non? Eses incendios nunca tuveron, digamos, a ferocidade dos incendios que se están a dar últimamente en Galicia desde os anos 60, non? E podemos falar de datos como, por exemplo, os aportados por Alberto Blanco, foi director xeral na Xunta Bipartita, que fala de que a medida que se foron desenvolvendo as plantacións de eucaliptos por toda Galiza, o crecemento en número e, sobre todo, en peligrosidade dos incendios foi aumentando progresivamente, non? Podemos falar do orden mínimo de 350.000, 400.000 hectáreas, non? O movimento ecoloxista en xeral está a falar de que xa se superan as 500.000 hectáreas. E temos que ter en conta unha cousa. Hai un factor que probablemente vaya a influir no medre todavía maior do número de hectáreas repoboadas con eucalipto na Galiza, non? É o feito de que no país veciño, en Portugal, a política de deseucaliptización ou, cando mínimo, de paralización da repoblación con eucalipto fai que moitas empresas, e así xa o teñen indicado, miran nos terreos de Galicia a posibilidade de expandirse e mercar ou alugar terreos para plantar eucalipto. Por lo tanto, é moi posible que en pouco tempo teñamos superado non só as 500.000 hectáreas, senón as 600.000 ou 700.000 hectáreas, non? E máis se temos en conta que desde a propia Xunta de Galicia non se pon límite non só a este problema da entrada de empresas foráneas a usurpar as terras galegas, senón que está a falar da necesidade de maior número de eucaliptos na Galiza. Quen decía que a anarquía era unha utopía? As corporacións mandan ao goberno a cata. Como ves? Non pode ser certo. Da igual a quen lle votes. Hai intereses demasiado fortes detrás.